A Xunta inicia unha nova estrategia de vacinación fronte ao virus do papiloma humano para inmunizar a 27.000 varóns nados entre 2006 e o 2009 a partir deste mércores. O Consello da Xunta abordou hoxe o informe da Consellería de Sanidade que recolla a nova estrategia de vacinación fronte ao virus do papiloma humano que era destinado aos homens nados entre o 2006 e o 2009. O objetivo desta medida é, segundo o presidente da Xunta, reducir a incidencia dos cancros asociados ao virus do papiloma humano. E vanse poder humanizar todos os menores nados entre 2006 e 2009, xa digo que até agora só estaban cobertos a toma de idade e a previsión é chegar a 27.000 rapaces, varóns, adolescentes, en Galicia, que até agora estaban quedando fora desta vacina. Tanto, creo que un paso importante que nos mantén na boa dirección, en posición punteira, que ten o seu custo económico, imos a dicar, este acordo son 683.000 euros para a adquisición das vacinas neste ano 2024, pero que, mmm, eu creo que, sin ninguna dúbida, é máis neste tipo de vacinas que preveñen a posidade certa de, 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 de padecer cancro, son absolutamente necesarias e moi conveniente a súa extensión canto máis millor. Non é o único punto tratado no Consello da Xunta. En materia de vivenda, o Executivo Galego destinará preto de 8 millóns de euros para a adquisición de 143 inmobles de promoción pública na comunidade para destinalos ao alugueiro. Delas, Seis están situadas na provincia da Coruña, 103 na de Lugo, 21 na de Orense e 13 na de Pontevedra. Todas manteran a súa actual cualificación de promoción pública. O goberno galego pretende así impulsar a construcción ou rehabilitación de máis dun milleiro de vivendas de promoción pública, na busca de cumprir o objetivo e duplicar o número de vivendas públicas nesta legislatura atas 8.000. Son imobles, como decía, de promoción pública, polo tanto, no seu día adxudicáronse en réximen de compra-venda eh, a estes precios tasados por ser vivienda de promoción pública. Pasados unhos anos, os propietarios, se si desexan, poden vendelos, pero a Administración ten o dereito de poder adquirirlos a unhos precios tasados. Por lo tanto, o que imos facer e, e inmediatamente poñelos a disposición das persoas que necesiten, como decía, en Alugueiro. Estamos falando, casi todas, además, están en concellos pequenos, eh, 103 na provincia de Lugo, 21 na de Ourense, 13 en Pontevedra, e seis na provincia da Coruña. Outra das medidas destacadas da xornada é o millón de euros destinado á creación do primeiro centro de acollida para a atención a mulleres vítimas de violencia de xénero con problemas de adicción. Asignarase un convenio de colaboración co Concello do Porriño para acoller este novo recurso especializado que pasará a formar parte da Rede Galega de Acollemento. Por lo tanto, este centro, sen ninguna dúbida, vai supoñer unha súda para a súa recuperación e reinserción. En canto este construído, formará parte, entrará a formar parte da rede galega de acollemento. Actualmente, hai 80 prazas en sete centros, ademais, do centro de recuperación integral que existe en Santiago. Por lo tanto, eh, se incrementarán as prazas con esta mm, especificidade de ter problemas de adición. E, en total, a loita contra a violencia machista sigue sendo, como decía, en total, digo, sendo unha cuestión primordial para a Xunta de Galicia, vai supoñer este ano un investimento de 24 millóns de euros, que é un 15% máis do que xa investiramos no ano 2023. O último acordo consiste no aval da Unión Europea logrado pola Xunta para a Lei de Administración Ambiental e simplificar a tramitación de proxectos enerxéticos e industriais claves para Galicia. Esta medida é froito da viaxe da conseller de Medio Ambiente Ángeles Vázquez a semana pasada a Bruxelas na busca das solucións ante a parálise eólica que sufre a comunidade e o impacto das últimas decisións xudiciais. Afirma Alfonso Rueda que malia non compartir estas resolucións, si as respectan e que poñeran en manifesto a situación na que se topa o sector eólico en Galicia. Está supoñendo unha incidencia moi directa non só nestes proxectos, sino nos proxectos industriais eh, os que os proxectos eólicos estaba previsto que asistixen e eh, lle deran a enerxía necesaria. Por lo tanto, a Xunta de Galicia, respetando, non compartindo, por eso recurrimos, pero respetando a decisión judicial, a nos obriga, saben que ora hai plantexado unha cuestión presudicial ante o Tribunal de Justicia da Unión Europea, despois de que o Supremo se pronuncia dando a razón a Xunta de Galicia, hai plantexada esa cuestión presudicial que volve a supoñer unha paralización e, por lo tanto, nos obriga e desplazarnos, como fixo a consellera, xunto co seu equipo técnico, para eh, poñer de manifesto a situación, como está, as súas consecuencias e as actuacións e opinión da xunta de Galicia.